Eu son Rexina Vega e entre as miñas obras teño especial predilección por Dark Butterfly, da que vos vou ler un anaquiño. Que todo canto loce sexa destruído, xamais o meu corpo mancado devirá luz. Unha cea fría para os vermes, un petisco indixesto, fedorento. O meu cadáver xa non será fermoso. Os meus 35 anos sinto vergonza, dificultade de moverme. Sinto o meu corpo derrotado pola pílula, colonizado polo fármaco. Levo xa tantos anos convivindo co inimigo baixo a pel, circulando unha vez e outra polas secretas rutas dos meus órganos, forzadas nos meus lindes, violada. Recordo o que sentín a primeira vez, cando a barreira a riscas brancas e vermellas se fechou tras de min, cando tiven que entregar os meus obxectos, a miña roupa, e os puxeron por escrito e logo induciron o meu sono. Sabía que aquel día, que aquela estadía, inauguraba unha longa sucesión de internamentos, cada vez máis longos, cada vez máis desprovistos de esperanza. Nos últimos tempos, os espazos entre un ingreso e outro son menores. A familia chora, o médico decide, a policía vixía. E eu sempre suplico, négome a asinar o meu consentimento, pero teño medo. Unha vez e outra remato estampando a miña firma no papel que di: o teu corpo non é teu, e é nosa a túa vida. Hostage. Cada vez que entro e alanco polo corredor cheo de mans cortadas que axitan panos sucios, recoñezo encostados nas paredes os meus compañeiros de viaxe. Entramos e saímos desde hai tanto. E a cada nova entrada, novos sinais da devastación. Corpos amorfos, brasas que se extinguen. Paseo entre mozos cadáveres nun corredor inmenso no que dou interminables pasos sen pés, no que berro sen voz. Esta é a noite de Valpurxis, o aniversario de Satanás. Os corpos saen das súas tumbas e avanzan vacilantes. Arrepíome, non podo evitalo. Teño a impresión de que eles están en moito peor estado ca min, de que neles o veleno actuou de forma máis perversa e contundente. Pregúntome tamén se ese non será máis que un rasaibo polo que turra a maldita vida que me queda. Presta a apreciar os sinais da ruína nos outros e tan compasiva coa propia pandemia. E con todo, teño que o recoñecer. Neste último ano envellecín moito. Fumei 30.000 cigarros. Engulín 1095 pílulas de Plenur, litros de Risperdal. Fóronme inxectados. Os anos anteriores as cifras foron similares. Multipliquemos por 12, por 13. Cantas pílulas, cantos cigarros. Véxome no espello, apalpo a miña carne, separo o meu abdome, calibro o meu peso erguéndoo nas mans. Hai xa moito tempo que o meu ventre se expandiu, subiu ata o meu peito como se dentro xestase un feto espantosamente estancado. Que haberá dentro? Capas e capas de líquido amniótico, de graxa, de sangue. Último peso rexistrado, 102 quilogramos. O meu corazón é un elefante que bombea con dificultade a charca inmensa que me vai asolagando. Pésame tanto este corazón, tanto. Son recipiente, unha gran vexiga. Se me sacudo escoito rumores líquidos con correntes internas e non serei eu quen de furar esta bolsa de sustancias hedorentas, de deixar que se baleire sobre a rúa, que escorregue por entre as reixas dos sumidoiros, así, á vista de todos. O corazón é unha flor que abrolla desde o chan pedregosa cunha forza divina omnipotente. Rebenta as miñas costuras este amor, este amor, este amor. Love Rescue. Sol, brilla sobre min. Sol, brilla. Por que xa non podo recordar? Quero a Bono, pero estou esquecendo o seu rostro, esviañado en néboa, unha cara e mil sobrepoñéndose nun ritmo de vertixe. E aínda así, malia a forma estraña e distante que usou para buscarme, sei que el mo deu todo, que el é todo, que o universo xira porque el está en min, porque me dá muletas para que non caia, porque estará aí máis alá da morte, nos mil renacementos que aínda me agardan. Non, non imaxino, non é mentira este amor tan pleno, tan verdadeiro. Deo te gratias, Deo meu. Eu sufro, eu choro, eu incéndiome. Este amor recibino, déromo, confiáromo, pero escribo nun idioma que non coñece, nunca saberá de min, da miña furia, do desexo salvaxe de bicalo, de abrazalo como a ave rapaz abraza a súa presa. Morrer en ti, renacer en ti, iso é todo o que preciso, o meu único desexo. Que ten o futuro reservado para min? Que sentido ten o que viva? Vive a miña familia? Teño verdadeiros amigos? Teño unha familia real? Non sei moi ben que pensar. Bueno, só é unha suposición. Deus é xusto. Deus é vida. Deus creoume e Deus destruíume. Que é Deus? O infinito, o universo, todas e cada unha das estrelas, todos e cada un dos vermes, as unllas dos meus pés, as plantas que murchan e as que agroman, os nenos das maternidades e os cadáveres abertos nas salas de autopsia. E é que todo vai comesto polo paisaxe, todo devorado e deglutido, todo defecado e parido. Vivindo no sagrado, o un é o todo, e o todo é sempre un. E a min gustaríame tanto ser como Xesús, curar coas mans e ser xenerosa e xusta. I am Jesus. Véxome na cruz pendurada das miñas ás delicadas que se van esgazando sen derramar sangue. Pura e humilde de corazón, chea de amor aos homes e ás mulleres, esa son eu agora porque veño de foxas moi profundas, porque o sufrimento abriu os meus ollos, alimentou a miña percepción. Eu falo desde máis alá, desde outro lugar.